Para celebrar o mes da ciencia en galego vamos a contar este conto. Mateo e a súa cadela Lúa foron de paseo. Lúa despistouse e entrou nun misterioso garaxe. No garaxe vivía un superrobot que foi creado para axudar a xente. Toda a súa familia estaba moi preocupada. Buscaron por toda a cidade, pero non aparecía. O superrobot non dubidou a axudar a Lúa a volver á súa casa. A familia púxose moi contenta de ter a Lúa de novo. Os tres fixéronse tan amigos que o superrobot quedouse a vivir con eles. E colorín colorete, este conto prendeu un foguete.